Avances para converter a variante de Alba nunha realidade. Hoxe presentouse o novo proxecto para esta demandada infraestrutura cun trazado moi semellante ao proposto no 2021. Crear outra conexión entre a 531 e a Nacional 550 que desconxestionará todos estes viarios, pero principalmente e moito 225, que evitará tamén, isto é importante, que ese tráfico teña que entrar en Pontevedra, o cal desconxestionará o núcleo urbano de Pontevedra, o cal tamén é bo, que permitirá un acceso máis directo á costa a través da variante de Pollo, que permitirá un acceso máis directo ao Centro de Saúde de Lérez, incluso a Montecelo. O vial terá preto dun quilómetro de trazado, conectará a PO 531, coñecida como Estrada de Vilagarcía, dende a recentemente estreada rotonda de Campañó coa de Santiago, a Nacional 550, no lugar da Cendona. Terá un custo de ao redor de 12 millóns de euros. Dúas novas glorietas máis a terceira glorieta en Campañó, un viaducto para salvar a P9, viarios de intersección para conectar e seguir conectando todas as estradas de carácter municipal, unha senda peonil ao longo de todo este viario, vías de servicio para que se permita a conectividade e o acceso de todas as fincas que se vexan afectadas, por suposto os debidos pasos de peóns para permitir esa conectividade necesaria. Estamos a falar dunha infraestructura moi necesaria e que redundará en beneficio de Pontevedra e da comarca. O novo vial terá un carril de 3,5 metros por cada sentido e beiravías de 2 metros. Outro dos obxectivos que cumprirá é o de desconxestionar a PO 225 no lugar de San Caetano. É unha estrada que, a pesar da súa configuración, ten 12.000 vehículos ao día, o cal é moitísimo, e non só ten un elevado índice de vehículos rodados, senón tamén peonil, polos veciños e polas veciñas e tamén polos moitos peregrinos que concurren por esta infraestructura toda vez que por aí discurre o Camiño de Santiago. Ademais, sabedes tamén que temos ese viaducto do ferrocarril con ese gálibo non moi elevado e que moitos dos aquí presentes sabedes que non son poucas as veces que entronca un camión. Segundo a conselleira, o trazado desbloquease agora co consenso de todas as partes, escollido como que causa un menor prexuízo a nivel técnico. O alcalde celebrou este paso adiante e recordou a contribución do Concello ao conseguir a cesión da Nacional 550 por parte de Fomento. Hoxe é un día moi alegre, unha boa noticia, estou moi contento, pero quero recordar que isto tuvo, digamos, un punto de inflexión cando nunha reunión co presidente da Xunta por fin me comunica que a Xunta entendía que era necesario facer a variante de Alba. Estamos a falar de outubro do 2023. Aínda haberá que agardar para que a variante de Alba sexa unha realidade. A previsión da Xunta é que no primeiro trimestre do 2026 se celebren as reunións coa participación de técnicos municipais para rematar a redacción do proxecto. Despois realizaríase a tramitación ambiental simplificada para poder expoñelo ao público a finais de ano. Así, a aprobación do trazado definitivo e a licitación do proxecto produciránse no 2027. A obra ten un prazo de execución de 24 meses, polo que a variante non estará rematada, alo menos, ata o 2029.